Bueno, pues sí, como xa dixen en outras ocasións, a pesar das dificultades que se está a ter en este momento pola crise, pois eu creo que hai que seguir apostando, para poder apostar, pois hai que estar presente, como non pode ser de outra maneira, pois nos eventos que haxa a nivel de España, aparte do que nós facemos na propia estrada. Bueno, a boa pluma, a feira comeza xa, pero cal é un pouco a sensación que ten vostede unha vez xa sobre o terreo e vendo os distintos stands, aparte do seu que hai na feira? Como é a feira da profesional de Zaragoza? Bueno, as expectativas pois non o sabemos, o que sí é certo é que os pabellóns do 1 ao 7 están todos ocupados ao 100%, e polo tanto eu supoñome que todos os fabricantes pois pensarían o mismo que pensamos nós, que para poder vender hai que estar, e despois xa veremos as expectativas, pois as poderemos comentar a partir de mañán según o público que ven. Pero o que sí é certo é que o que hai moitos expositores, o que digo, están todos os pabellóns ocupados, e iso é sinal de que as empresas sigan apostando a pesar das crisis. De momento pouco poden observar, xa que estamos montando todavía, pero hai de todo, é dicir, creo que como en todas as feiras hai diseño clásicos, moito moble auxiliar, en fin, todos os colores, tendrían que ser todos os colores, só valen a ver moitos lacaos, pero bueno, de momento tampouco tuve moito tempo, xa que chegamos ayer pola noite, hoxe vamos aquí todo o día montando,